O Parque Municipal acoge este domingo un nuevo encuentro de convivencia familiar de Special Olympics. A Carballeira de Santa Cruz acolle a gala de entrega de premios a denominación de Orixe Ribeiro. O municipio de Leiro celebrou hoxe o Día Grande das súas festas patronais na honra a San Pedro, con misa e moita música. O novo Cine de Leiro ofrece para esta fin de semana dobre programación pensando en todos os públicos. Hola a todos, moi boa noite, como están? Esta mañá o Concello do Carballiño acolleu a presentación da que xa é a 25 convivencia familiar para persoas con discapacidade intelectual e as súas familias. Este encontro terá lugar o vindeiro domingo no Parque Municipal do Carballiño. Contámoslles un pouco máis. Esta mañá tivo lugar a presentación da nova edición do Encontro de Convivencia Familiar para persoas con discapacidade intelectual que se celebra no Parque Municipal do Carballiño e xa alcanza a súa 25 edición. Special Olympics Galicia dará cita a máis de 700 persoas, entre elas 254 familias e 373 persoas con discapacidade de 20 entidades da comunidade galega. Leva celebrando no Carballiño de Special Olympics Galicia. É un encontro entre familias, entre usuarios e basicamente un encontro ca sociedade no que se quere e se pretende visualizar unha problemática e unhas realidades que están aí e que pais como Eladio, familias que están moi implicadas, pois levan peleando por visibilizar este problema e sobre todo por darlle solucións. O Concello do Carballiño, como non pode ser de outro xeito, a través de distintas corporacións, xa levamos 25 anos, xa choveu, xa pasou de todo, pois continúa a colaborar con este evento e basicamente, xa digo, é o domingo, 2 de xullo, no Parque Municipal do Carballiño, dende as 11 da mañá ás 7 da tarde. Que para nós é un orgullo tremendo pois que se siga a apostar polo Parque Municipal do Carballiño, un espazo único para este tipo de eventos e, dende logo, que mellor que esa celebración de convivencia das familias entre todo Galicia, pois unha xornada pois de lecer, de diversión, de encontro, pero sobre todo tamén, pois, que, como decía o presidente de Special Olympics, tamén de demanda. Polo tanto, nós tamén dicir que aquí ten unha mão para que necesite a hora de loitar para que se faga xustiza, para que se teñan en conta as demandas nas diferentes administracións, se poda seguir mellorando, que queda moito camiño por andar. E tamén, pois, agradecer neste caso pois, a Spadisi, que é motor tamén desta celebración do acto, familia de familias que é a Spadisi, e que, dende logo, pois, hai que coñecer o ben que funciona, o bo ambiente que hai, a diversión, eu tuve unha sorte tamén de poder vivilo, pero, dende logo, tamén a súa implicación que a Vila do Carballiño, que sempre están aí. Despois de 2 anos, porque o ano pasado fixámolo en Santiago con motivo da peregrinación nacional, 2 anos que nos vimos obrigados a parar por a pandemia, pois volvemos a retomar, eu penso que con forza, porque vamos a estar alrededor de 900 e algo persoas no parque o día 2, non contábamos con tantas, que esa é a realidade, porque ainda anda por aí os últimos coletazos da pandemia, e, bueno, pois temos que agradecerlle ás familias e ao movimento asociativo esta aportación a esta actividade, non? Ademais dun encontro, pretenden facerse visibles e pedir melloras para as asociacións de toda Galicia. Tamén hoxe estiveron os mozos de Aspadisi do Carballiño, que ensinaron os agasallos que se entregarán no evento, feitos por eles mesmos. E queremos retomar este posicionamento para que dunha vez por todas ese concierto social, que vai dar, como digo, moita máis facilidade de gestión as entidades sociales, salga adiante. E tamén queremos que eses fondos europeos que se distribuíron ao final teñan un resultado positivo. Temos as nosas dúdas porque se fixeron de alguna maneira
dunha forma unidireccional. Prácticamente todos se foron para a provincia de Pontevedra, salvo aquí a Espadice, que tiveste un pouco de suerte, salvo aquí a Espadice, pero se foron dunha forma un pouco dirixida hacia a provincia de Pontevedra, e eu non vou entrar en valoracións políticas, pero algo mellor de alguna valoración política tamén tuvo, non? Insisto, agradecerlle porque pensou sempre en Carballiño para ter este evento, salvo por motivos da pandemia ou despois da pandemia o ano de Santiago, Carballiño sempre foi un referente. E para Carballiño tamén é importante porque nos poñemos no escaparate. E aí naceu o tema de Espadice nestas convivencias. Exactamente. Entón, pola miña parte, pois, máis podo que engadir, salvo que veña bo tempo. Hai que pedir con intensidade a Santa Clara que nos respete. Isto, se lo ponemos las llaves, le ponemos las llaves aquí. Entonces, lo pintamos, lo barnizamos y todo eso, y después le ponemos unos ganchos aquí, unos ganchos, y después le ponemos lo de la convivencia. Y es muy bonito, la verdad. Muy bien. E falamos agora do Ribeiro. Onte pola noite tivo lugar a gala de entrega de premios do Consello Regulador da Denominación de Orixe Ribeiro. Nos estivemos acompañando os gañadores deste ano. Máis de 270 persoas deronse cita na gala de premios da Denominación de Orixe Ribeiro, celebrada no restaurante A Carballeira de Santa Cruz, co lema Un proxecto para as persoas, coa que o Consello Regulador rende homenaxe á figura do viticultor. A gala contou coa presenza do presidente da Xunta, Alfonso Rueda, o conselleiro de Medio Rural, José González, o vicepresidente da Deputación de Ourense, Rosendo Fernández, e o delegado territorial en Ourense da Xunta de Galicia, Gabriel Alén, entre outras moitas autoridades. Ten unha tradición que nos trouxo ata aquí, e aquí hai moitísimo camiño por percorrer. Nos, desde logo, dende a Xunta de Galicia, tanto o Consello de Medio Rural, que algo de viño eu creo que entende, e todos os que intentamos facer cada día de Galicia algo un pouco mellor, sabemos que aquí hai que escoitar moito, os que de verdade sabedes da industria vitivinícola, hai que dedicarlle recursos, porque todo mundo está competindo, hai moita xente que fai viño en Galicia, en España e no mundo, e, polo tanto, se trata de intentar ser un pouco mellores, ofrecer, como hai que ofrecer as cousas agora, un produto de enorme calidade, pero despois tamén está toda a técnica do marketing, da comunicación, por eso as redes sociais, por eso Instagram, por eso relacionarlo coa cultura que temos aquí tan potente, a festa de historia, todo iso é sumar, todo iso é facer as cousas ben. Apoyarse en todas as institucións, nas empresas privadas, nas que apostan, nos bancos, nas distribuidoras, todo o que cree que aquí hai moitísimo potencial, iso é facer as cousas con intelixencia. E creo que así hai que seguir. Temos a Lei de Calidade Agroalimentaria, a obsesión por recuperar terras agora mesmo improductivas e que foron moi productivas no seu momento e que se poden outra vez poñer en valor. Para iso hai que cambiar a mentalidade, hai que facer normas jurídicas, hai que facer moita pedagogía e hai que creerse de verdad que aquí hai moito futuro. E queda moito futuro e moitas cousas por recuperar. A potencia que tivemos en séculos anteriores hai que traelo outra vez agora con todas as ventaxas que ten as novas tecnoloxías, as novas mentalidades e as novas capacidades de administración. Facer cómplice a todo o mundo, por suposto, aos alcaldes e alcaldesas que ven que aquí temos un tesouro que non hai en outros sitios e, polo tanto, hai que aproveitar. Os premios este ano recaeron no xornalista e escritor Manuel Juliá, director de FENAVIN, galardoado co Premio Persoeiro de Honra, e na súa sumiller María José Huertas, Nariz de Ouro, que recibiu o Premio Muller e Viño. Premiouse a revista La Alacena Roja, galardoada co Premio Mellor Tarefa de Comunicación, e a Festa da Historia de Rivadavia, que recibiu o Premio Ribeiro en Nós. A eles sumáronse os viticultores Delfín Alén Beldrón, de 85 anos, e Cristian Vázquez Carrera, de 35, que recibiron conxuntamente o Premio Vida entre Vides. Recoñeceuse ao restaurante O Colmear como mellor servizo de viño en restaurante, la Vinoteca Tucho, de Ribeira, como mellor tenda especializada, e Sibarita Bar and Shop, de Vigo, como mellor bar de viños.
galardoados e nominados aos Premios Ribeiro 2023, representantes de Abanca, distintos selos da cadea de valor do viño, pero sin dúbida alguna, sempre o digo, os máis importantes para mí. Benvidos, viticultores e adegueiros de Ribeiro, a esta gala que é nosa, a gala do Ribeiro de 2023. Amigos, o mellor branco de España, segundo a Unión de Catadores, o segundo grande cánter da nosa historia, o mellor viño de España según o Ministerio de Agricultura. Levamos 28 máximos galardóns de 78 medallas no que vai de ano. Esta é a radiografía do noso Ribeiro. Estos son os froitos da aposta que hai 30 anos. Un grupo de viticultores e adegueiros fixeron pola recuperación das nosas castes, o noso maior valor, o noso maior tesouro. Ese é o Ribeiro que soubo, con orgullo e sen complexos, sobrepoñerse aos malos momentos da súa historia. O Ribeiro que, con inconformismo e unha importante altura de miras, xestiona un legado de séculos de historia e de calidade. Amigos, nestes 6 anos conseguimos o asentamento do Consello Regulador como entidade que representa moito máis que viño. Hoxe é un ente saneado no económico, modernizado nas súas infraestructuras e funcionamento, e, sobre todo, para min o máis importante, un organismo respetado e que transmite seguridade e credibilidade. E seguimos no Ribeiro. O municipio, neste caso de Leiro, celebrou hoxe o día grande das súas festas patronais na honra de San Pedro. Estivemos nesta mañá con actos relixiosos e tamén moita música. Os veciños do Concello de Leiro celebraron hoxe o día grande das súas festas patronais na honra de San Pedro. Pola mañá tiveron lugar os tradicionais oficios relixiosos con procesión e misa ca banda de música. Despois reuníronse para a sesión vermú con concerto. Ás 8:30 da tarde volveu a actuar a banda de música Vaca Pinta. E ás 11 da noite aínda están a tempo de chegar á sesión nocturna, que comenzará co festival co grupo Los Galeguitas, e logo a discoteca móvil Dolce Vita. Nada, onte tivemos Orquesta Olympus, discoteca móvil Dolce Vita, moi ben, todo saiu perfecto. Hoxe temos sesión vermú a 1:30 na Plaza do Cruceiro, ca charanga A Vaca Pinta. A Vaca Pinta, como corta. A noite volvemos ter un concierto da charanga A Vaca Pinta con un pulpeiro tamén no campo da festa. Despois, ás 11, a Orquesta Los Coleguitas e outra vez discoteca móvil Dolce Vita. Bueno, como está sendo este ano? Encanto a xente, participación e, bueno, tamén para a organización. No, todo moi ben, pero é un ano complicado. Sí, axudou moito a xente, pero fartas de traballar e, ao final, o esforzo que levas non o paga nada, nin os cartos. Pero bueno, imos intentar salir desta, porque nun mes e medio que coñimos as festas é complicadísimo. Pero bueno, se todo sale ben, sin problema ningún, arregamos o ano. Bueno, xa estades pensando nas do ano que ven ou complicado? Complicado, pero bueno, veremos como quedamos nestas, e se temos colaboración, imos pa diante. E tamén en Leiro, para esta fin de semana, teremos cine con dobre carteleira, pensando nas aventuras en unha estrela. O novo cine de Leiro actualiza a súa carteleira como cada semana. Neste caso, trae unha dobre programación. Por unha banda, repite o filme de aventuras de Flash. Poderase ver o venres, sábado e domingo, ás 4 da tarde. Por outra banda, sin malos rollos. A piques de perder a casa da súa infancia, Maddy descobre un curioso anuncio de traballo. Pais ricos e controladores buscan alguén para sair co seu introvertido fillo de 19 anos, Percy, antes de que se vaya á universidade. Poderase ver o venres, sábado e domingo, ás 6:30 da tarde, ás 8:30 e ás 10:30, e o luns e xoves próximos, ás 8:30 e 10:30. E hoxe é día 29 de xuño e o Día Internacional dos Trópicos. Ten o obxectivo de dar a coñecer a gran diversidade e potencialidade que estas rexións teñen para a humanidade, así como os grandes retos e oportunidades que se lles presentan. Os trópicos son dúas rexións da Terra, o primeiro situado entre os paralelos chamado Trópico de Cáncer, no hemisferio norte e outro no hemisferio sur chamado Trópico de Capricornio, e que están equidistantes do Ecuador.
Son rexións tropicais onde se concentra unha alta porcentaxe da diversidade biolóxica, ideal para acoller vida. En canto á previsión meteorolóxica, para mañá venres teremos estabilidade, ceos solleiros e as temperaturas algo máis baixas, 12 graus de mínima no Carballiño e 26 de máxima. No Ribeiro, 12 graus de mínima e tamén 26 de máxima. E isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa páxina web www.badalnovas.com ou, se prefiren, a través da nosa páxina de Facebook. Recordamos que a farmacia de Garda para esta fin de semana será a de Ignacio Estela Fontaíñas, na rúa Rosalía de Castro, número 20. Nos volvemos de novo mañá venres con máis información. Pasen moi boa noite. O Parque Municipal acolle este domingo un novo encontro de convivencia familiar de Special Olympics. A Carballeira de Santa Cruz acolleu a gala de entrega de premios da denominación de orixe Ribeiro. O municipio de Leiro celebrou hoxe o Día Grande das súas festas patronais na honra a San Pedro, con misa e moita música. O novo Cine de Leiro ofrece para esta fin de semana doble programación pensando en todos os públicos.